Pereiro de Aguiar estreouse como sede oficial do Ourensán Fest na praza da Igrexa. Primeiro os ourensáns Gargantúa e logo Catuxa Salom foron os encargados de abrir esta novena edición dun festival consolidado xa como todo un referente do noroeste peninsular. Os primeiros en subir ao escenario foron Gargantúa, co seu indie Marca da Casa. Despois chegaría Arousá Catuxa Salom, cunha mestura na que se conxugan as súas raíces galegas e arxentinas coa paixón que sinte polo folclore portugués. O seu son reivindica a fusión do tribal e o electrónico. Esta noite continúa o festa e mañá sábado o mesmo o domingo pola mañá, sesión con Brais das Hortas.